unha exposición que, bueno, aí está, non sei se pregunta ou responde, o que sí é que intenta dialogar a peza co espectador. Do que falo fundamentalmente é do territorio, e do territorio no que eu vivo, especialmente do mar, tamén da emigración, cual é un tema que políticamente hai que meterlle o dente, e porque se sigue empobrecendo. E esta obra que estamos vendo non é unha obra do chapapote, pero sí, inevitablemente, é unha obra que ten estas lecturas, non? Porque non só do que vivimos aí, sino do que te fai pensar do que xa vivimos anos anteriores, non? De algún xeito dunha memoria colectiva e de que, bueno, tiña a imperiosa necesidade de traducila en pezas, non? Bueno, son obras que están realizadas a través de materiais industriais preexistentes, como ferro ou o parabrisas de coches, de camións, que eu manipulo, que prego, que corto, que penduro, e que conteñen pois marcas e datos, situándonos, se acaso, nun presente continuo, non? Aquí están as datas das últimas catástrofes ecolóxicas de Galiza, non? Por un lado, vense pois dende o de 1961 ao 2002, non? E na que nun lado están as de Galiza e outras as da Coruña, non? Entón, quere dicir que os coruñeses, lamentablemente, desto sabemos un pouco, non? E sufrimos especialmente. E hai unha peza que di emigrar ou non. Pois é certo, que dicir, eso róndanos na cabeciña constantemente, pero tamén, en fin, estamos aquí cos pés na terra, aguantamos, ese é un valor engadido, e tiramos pa diante. Bueno, a ver se cos da fora e cos que estamos aquí levamos pa diante, pois, todo un proxecto de mellora. Pero cando estás aí é porque é moi forte a cousa, a necesidade de parir historias.